Lugo prepara xa as súas grandes festas do San Froilán. Este ano haberá que afrouxar máis a carteira se un quere desfrutar de algúns produtos típicos destes festexos. Tanto o polvo como os churros soben de prezo. Uns días a churrería ambulante de Pepe trasladarase ao recinto feiral. A súa familia leva desde 1920 no negocio e o San Froilán é das mellores festas. Pero o clásico de sempre, o clásico é así, sí. O San Froilán faz moitas cartas, faz. Os churros, xunto co polvo, son un emblema das festas e este ano pagaremos un pouco máis por ambos os dous manxares. Todo está caro, entón é comprensible que teñen que subir un pouquiño. Non teñen máis remedio. E despois as cuotas que pagan por os puestos tamén son elevadísimas, entón teñen que subir. Paga sempre lle parece moito. Polo que dicen que lles cobran polos puestos, teñen que cobrar, claro, teñen que subir. Hai moito que estirar, miña filla, o chicle non dá para máis, tampouco. A suba será d'€1 e na rúa téñeno claro. Non importa, os pago igual. Non vos perdo nin loca. Pois é típica de San Froilán, entón se suben, pois a xente vai no supermercado igual, por un poquinho máis. Os churros tamén hai que comelos, hombre. Eses casi con azucariño e todo eso están buenísimos, hai que comelos, claro que sí. Pero bueno, el pulpo me gusta y los churros tamén. Y tamén los probaré. Os churreiros din que levan 5 anos cos prezos conxelados. Subiulles moito a materia prima e o papel das bolsas onde serven os churros. Todo en general, e os sueldos que claro, é lógico, hai que darles o que merecen. Entonces eso é o que máis sube, pero despois o material tamén sube, todo o papel, unha barbaridade. Os donos destes negocios tamén chegaron a un acordo para compartir espazo no feiral e para pagar un prezo razoable pola parcela. Renunciaron á adxudicación inicial por máis de 40.000 euros e agora cada posto desembolsará pouco máis de 7.000.